ou dos outros deus. E con 10 namorouse dun instrumento que acompañou a min ao longo dos seus días, o violino, como ela o chamaba. Un día saí do meu violino, lema, e enxordecín a escala da corda de facer nós de palabras que me permitisen baixar os caminos, como unha dama aristocrática e protegida pola necesidade do mundo. Necesario a música tamén nacerá. Nese tempo, gañou o seu primeiro certamen literario. Monteiro de Santiago, pisando as estrelas na noite, que a rúa te volveron con luces e calores. Non parou máis nunca, sempre co pluma de tinta azul. A poesía foi o seu principal medio de explorar a música das verbas, a palabra melódica, e creou un mundo propio, onde a música e literatura sempre ian collidas da man. Tinta de mar, escrevo, cando toca en espumas da letra, e o seu son obstinado debaixo contra a roca, da man a producirlo en percusión. Misión Bianca. Me acontece neste pobo moitísimas circunstancias, non? Formou parte da Orquestra de Santiago e da Xove Orquestra de Galicia e diversos grupos de cámara e tamén do grupo de folk de Escaz. Xuntábase cos amigos e amigas a toar, escutar música, falar, recitar a música. Falando de Sevillanta, a música pode ser a explicación das estrellas. Outra das súas paixóns. Prestáballe asistir a representacións, mais tamén ler e reflexionar sobre textos teatrais, dos clásicos universais e tamén dos tempo. Traducir textos de autores como Pasolini, que escriben pezas que se concepto para o son, o representante, as certezas de Ofelia, os 12 anos da guerra e o paseo das exposicións. Gustaba de innovar e explorar novas formas de contar historias en riba dos escenarios. Nas súas palabras, durante un tempo vivín nunha casa, perto do mar, onde acababan todos os camiños. Os barcos entraban e saían de xeito que a cidade era diferente cada mañá. Docencia como profesora de Lingua e Literatura Galega en Oleiros, Ferrol e Sala, sempre preferido de mí. Transmitiu ao alumnado o seu amor pola lingua e a cultura galega, o entusiasmo pola creación do conhecimento, pola reflexión e o debate, o convencimento de que coa palabra podemos mudar o mundo. Os nenos de Cóvados na Xanela enfrentaban a historia dos tiempos. Un palpexo tan veloz como infancia. Pero ainda hai un cambio posible, que se reserva no bolso, o remanente da palabra, para mirar a vida. Negras sombras na catástrofe do Prestige sempre estivo en primeira fila, pedindo xustiza e berrando. Nunca máis! Nunca máis! Eu, cando outros e outras, alma debe ir mar. Da Asociación de Escritores da Lingua Galega en contra da María Negra e Negra Sombra, intervención poética contra María Negra, un poema sobre man de Candela. A creva dese océano aínda por formar na parte silenciosa, mente humana, civilización que un día confundeu as súas mans co mar. A que mata e que forma a forma, un home. Versos brillantes. Foi unha muller activista cun profundo amor a Galiza. Comprometida co seu tempo, ergueu a pluma e a voz polas causas dos e das máis febles, loitando contra as injustizas e a guerra. Os temas non son meus, son o mundo mesmo. E, a ver, o mundo mesmo son eu. O tema é o que me fai a min comunidade, unha preocupación polo devir da humanidade, unha maneira galega de ser humana, unha preocupación polo devir de ser galega. Luís Añado.
Non sobre a relación entre a música e a poesía, sobre o teatro, sobre a arte, sobre o meu oficio de escribir como acto de resistencia. Amaba os libros, as bibliotecas, e as bibliotecas, onde a lectura era punto de encontro e rescate. A página que nunca será escrita está ante mí, detrás se dilata como aurora ilimitada de verdade. No orbe da palabra, un eco a miña. Luisa Moraes. O lugar que lles corresponde no mundo. Na súa escrita, as mulleres están no centro, fortes, nos deseos como ela mesma foi. Nas súas palabras, faga o que faga, algo me lembra sempre que son unha muller. Por desgracia e por fortuna, inseparablemente e neutralmente. Pero o triunfo verdadeiro só se acaba cando se mira ao céu e se ve nel a inmensidade do espazo que, as mulleres, temos para nós. Se mires a cosula e pechades os ollos, os teus versos seguen a resoar, como as notas do violín, e as miñas vidas. Sempre bonito e nunca deixo de ver. Echas un ojo, e o vidro unha e outra vez as escalas por un mundo posible separado sempre polo nada. A teima e a vontade que ocupa de mí. Oiga, moitas gracias. Sua avó,